Papá, es que se me vale de profesora. Pois eu de maior quero ser cociñeiro. Ei, trae a sopa aquí, que a comida non se xoga. Venga, a correr para fora. Nos lanzámonos á produción do queixo do cebreiro a partir dunha explotación gandeira de varias xeracións. Este queixo é moi especial, a calidade da materia prima é fundamental. Unha vez chamoume un peregrino finés que probara o queixo madurado en Santiago e buscoume para felicitarme porque dixo que era o queixo máis rico que había probado na súa vida. E esas cousiñas son as que fan que isto valle a pena. En 1979, a miña familia decidiu recuperar a elaboración do queixo do cebreiro. Estaba a piques de desaparecer, porque xa quedaban poucas persoas que o elaboraban nas súas casas. Isto non vai só de facer queixos, vai de manter viva unha tradición artesanal vinculada ao territorio. O queixo do cebreiro é único, non hai outro nin parecido. Recoñécese perfectamente pola forma de champiñón ou de gorro de cociñeiro e cando cortas é compacto e arxiloso. O fresco sai ao mercado con un día de maduración e o curado sai ao mercado con mínimo de 45 días. O sabor é inconfundible e lixeiramente acedo e no caso do curado os aromas son máis intensos e complexos. Este queixo é un imprescindible nas nosas cociñas, sobre todo na de Lugo. É moi versátil, funciona moi ben, tanto en preparacións doces como salgadas. Só con mel, con unha confitura, xa é unha delicia, pero tamén queda moi ben, por exemplo, nunhas tostas. E como é tan sinxelo traballar con el, calquera pode facer unha salsa que lle alegre unhas verduras, unhas carnes ou un peixe graso. Que está boa, Bueno, xa vos ensinarei a facelo. Alguén ten que manter a tradición. Este queixo non se fai só.